Dende logo, moitas gracias ao foro, ¿no?, por invitarme a este acto, por facer deste foro un espacio plural donde teñen acollida ideas alternativas diferentes como as que representa o Bloque Nacionalista Galego. Eu quero decir que non é un agradecimento de simple cortesía, é un agradecimento sincero, porque nun contexto donde se impón basicamente o pensamento único, a exclusión do diferente, sobre todo do alternativo, donde eso xa é unha práctica demasiado extendida, casi unha norma, é de agradecer que neste foro se nos acolla podamos ter liberdade de expresión. E dito eso, hai máis de 2 anos, precisamente neste mesmo marco, tiven ocasión de expoñer, de presentar, de afirmar cal era o diagnóstico do Bloque Nacionalista Galego sobre as causas da crise económica e as propostas para camiñar na búsqueda dunha saída galega, galega e social á crise. Hai 2 anos afirmaba que o colapso do modelo económico neoliberal non se solucionaría con máis neoliberalismo. Afirmaba que as políticas de dereita impulsadas polo goberno central e galego só contribuirían a agravar a crise social e non conseguirían reactivar a economía. Hai 2 anos, o BNG propoñía un cambio de rumbo. Se daquelas era necesario, hoxe é absolutamente urxente. É constatable que con políticas centralistas de dereita, compartidas e aplicadas polo Partido Socialista ou polo Partido Popular, as cousas van mal e con estas políticas van ir peor. A estas alturas xa non é unha cuestión de adivinanza, é unha constatación. Polo tanto, recortar salarios e pensións, podar as prestacións do Estado de Benestar, privatizar todo privatizable dende caixas de aforro a loterías do Estado, permitir, sin mover un dedo, a destrución de sectores productivos básicos do noso país, como o gragandeiro, o pesqueiro, pasando agora xa polo naval, persistir, enfritir, e hai que decirlo así, enfritir ao povo a impostos, na mentras quenes acumulan a riqueza están basicamente exentos, é un despropósito, vai contra calquer lógica económica e social. Como ilóxico e letal é aplicar acríticamente medidas dictadas pola emperatriz alemana, a acrítica reducción orzamentaria do gasto productivo, do gasto social, incide no mesmo erro e as consecuencias á vista están. Os mercados non se calman, engordan, a maioría vive cada día peor, dende os asalariados ás pequenas e medianas empresas ou autónomos. Por certo, é a política da dereita a que afoga a pequena e mediana empresa e os autónomos. Si 2 problemas básicos teñen estos sectores é a baixa do consumo, que será fácil deducir por que baixa o consumo, e a segunda é a falla de crédito, e tamén será fácil deducir por que en este momento non hai crédito. Polo tanto, a eficacia da política da dereita para resolver os problemas, en concreto para resolver esta crise, é un mito. Un mito. Pódese repetir 1000 veces a través dos altofalantes, dos creadores de opinión, que a dereita é moito máis eficaz, que xestiona mellor, que ten as armas ou os instrumentos para sacarnos na crise. Pero repetirase 1000 veces esta afirmación e seguirá sendo un mito e mercadoría falsa. En a Galiza temos probas dabondo do que afirmo. O Partido Popular, o señor Núñez Feijó, accedeu á presidencia do goberno galego con 2 promesas básicas: resolver a crise, que tanto como decir resolver o paro, e cadrar as contas públicas. Todo eso envolto nesa famosísima bandeira da austeridade. En 2 anos e medio, o resultado desa política mito eficacia dereita é o paro na Galiza aumentando a maior ritmo que no conxunto do Estado, e non vou a xa citar
as cifras tanto da EPA como do paro rexistrado, pero por referirme a alguna, según as cifras conocidas onte de paro rexistrado, o mes pasado 9.224 parados e paradas máis, e a débeda galega, a débeda dobrada dende que goberna o señor Feijó, incrementada en máis de 3.691 millóns de euros e subindo. Polo tanto, nin o primeiro objetivo, nin o segundo. Polo tanto, onde está unha eficacia da dereita na xestión da crise? Insisto, mito. Pode ser eficaz, eso sí, non se lle pode discutir, nos recortes, non recortes no ensino público, na sanidade, nos servicios sociais. Pode se decir que efectivamente é máis eficaz recortando antes, recortando máis, pero reactivando a economía. Reactivando a economía, non. O balance do noso país, desgraciadamente, como decía, o paro aumentando a máis velocidade que na media, a emigración como saída, por certo, emigración que acaba, en fin, facendo as cifras de paro reais falsas, porque aquí se sigue emigrando miles e miles de xóvenes deste país, e o despoboamento, pois efectivamente xa como síntoma. En esencia, austeridade igual a parálisis da economía e xa veremos si non recesión. O problema é que estamos diante de un panorama desolador, terra queimada. En OBNG estamos absolutamente convencidos da necesidade de cambiar o rumbo. Como decía, é necesario e é urxente. Xa que logo, o 20N, optar por máis do mesmo, optar por máis dereita, é unha opción libre, pero eu afirmo que equivocada. Se a reforma da Constitución, pactada por PP e PSOE, deixou claro que a política económica que se comprometen a seguir é sustancialmente a mesma, que comparten o núcleo duro desa política económica, dende logo, dende a falla de creto do aspirante Rubalcaba, a máis que inconcretas propostas de Rajoy, aínda que por moito que se empeza a chamar Rajoy o caladiño, sabemos que ten máis programa que ese que nos acaba de poñer en riba da mesa, me reafirman que a opción equivocada. Hai unha afirmación estos días que nos ven a falar de que Rajoy traerá ríos de leite e mel ao noso país. Non en vano é gallego, é daqui. A mí estos días me está vindo á cabeza sempre aquela cousa, non sei se vos acordades que hai en Cuba unha persoa, creo que sigue vivindo, que lle chamaban el gallego Fernández, ¿no? Se chama, ¿no? Y a mí cando escoito falar de Rajoy el gallego, me ven a cabeza el gallego Rajoy, ¿no? Digo esto porque este señor Rajoy, o digo con todo respeto, convén recordar que é o mesmo señor que dirixía as operacións contra a Marea Negra. É dicir, un problema, por certo, de agudeza visual deficiente, de deseado oculista, porque mentras todos víamos unha marea, él vía uns fíos de plastilina, ¿no? E tamén foi vicepresidente do goberno de Aznar, aquel goberno que o señor Fraga Iribarne calificaba de goberno amigo. E eu vos invito a reflexionar, a recordar cales foron aqueles ríos de leite e mel que caeron sobre o noso país. Bueno, en definitiva, aínda que este aspirante a Moncloa este ocultando basicamente o que pensa facer, algunhas cousas sabemos. Persiste en disminuir as rendas do capital, persiste na idea de privatizar todo o privatizable, incluída a xestión dos servicios públicos, persiste en incidir pola vía de menos dereitos laborais, máis centralismo e, por suposto, sumisión aos dictados da Unión Europea. E en estas circunstancias, entonces, que facer? Dende logo, hai que arrimar o ombreiro, cambiar o rumbo, optar por Galiza, pola alternativa galega de esquerdas, optar polo BNG. Nos estamos convencidos de que sí hai alternativa posible, necesaria, de que sí hai esperanza. Hai que sair da resignación, do fatalismo, do nada é posible cambiar. Eu teño afirmado e hoxe repito, non se pode cambiar aquilo que non se intenta. O que non se intenta.
Outro de que a outra afirmación de que nada é posible cambiar, esa non é certa. Nós propoñemos, polo tanto, 4 eixos de actuación en estas circunstancias, en esta situación, todos eles interrelacionados. Primeiro, democracia, cambio da actual política económica, autogoverno para Galiza e o traballo como norte e como valor. Democracia, e hai que decilo, manifestamente mellorável, manifestamente mellorável, nun contexto no que a democracia está convertida cada vez máis en pura formalidade, en carcasa sin contido. É imposible xa ocultar que vivimos na dictadura dos mercados, e hai que chamarlle as cousas polo seu nome, na dictadura dos mercados. Dende logo, dictadura necesaria para executar os seus plans antipopulares. O capital financiero especulador para executar os seus plans precisamente necesita facelo por vías antidemocráticas. Democracia, goberno do povo e non gobernos ao servicio do capital financiero. Democracia, liberdade de información para poder ter liberdade de opinión e de decisión. Democracia tamén en Galiza, donde o señor Feijó impide os debates na televisión pública, donde o señor Rajoy, por certo, sei que nin vai admitir preguntas en toda a campaña electoral. Democracia, e máis nun contexto de eleccións, como podemos salvar a cuestión dos debates, de que a opinión pública conoza as alternativas, basicamente cun debate cara a cara. E é verdad, moita cara para tampouco debate. Ese é o problema que temos, democracia. E, polo tanto, democracia tamén na Unión Europea, esa unión xerarquizada ao servicio do capital financiero desigual, e onde Galiza é pagana neta, contribuinte neta desa unión. Polo tanto, aí tamén, donde non se gardan xa ni as formas, donde o Parlamento Europeo casi ni existe, donde dá igual que exista comisión ou non. Pero vos non vos dades conta que o señor Barroso, o señor Almunia, calquera destos comisarios europeos, fai rodas de prensa. Rodas de prensa. Logo as decisións as toma doña Ángela e se acaso auxiliado por don Nicolás, a quen lle desexamos unha feliz paternidade, non? Democracia, donde nada menos que si se fala de facer un referéndum en Grecia, permitide má expresión, arredemo, ven xa baixo o mundo, literalmente. O sea, preguntarle a xente, que a xente opine e que o mundo se caiga, é toda unha. Polo tanto, democracia, necesitámolo. En segundo lugar, cambio da política económica. E vou empezar afirmando que é necesario empezar polo control público da economía. Control público da economía. Naturalmente, os gobernos son os que mandan. Non os que mandan agora, os que teñen que mandar, non? E claro, cando se fala disto, se fala de intervencionismo. Non falamos de intervencionismo, falamos de intervención pública. De controlar, de regular os mercados, de poñer reglas dunha vez. Si por esta vía é imposible absolutamente seguir e poñerlle fin á burbulla, outra vez á burbulla da débeda pública. Outro día había un artigo e alguén definía ben este asunto. Burbulla, aquelo que dentro non ten nada. Nada. Polo tanto, imprescindible. En segundo lugar, habrá que ir a orzamentos para impulsar a economía. A economía productiva, orzamentos para crear emprego. De paso, naturalmente, outra política de ingresos e gastos, outra política financiera. E algunhas cuestións poden facerse. Non é certo que haxa só unha vía. Nos apostamos por unha reforma fiscal. Pero se é o normal, que máis ten máis paga. Nunha situación, ademais, donde cada día menos teñen máis e donde cada día máis teñen menos. É un escándalo que se estén exentos os multimillonarios. E eu digo así, exentos. Pero certos días vivimos aí atrás, incluso algún multimillonario americano ou francés dicindo, cóbrame algo. Cóbrame algo, porque isto é un escándalo. Jano tanto que é escandaloso que non pague. Claro que sí, reforma fiscal. Naturalmente, control do fraude dos paraísos fiscais e acceso ao crédito marginalmente, acceso ao crédito. E se non o fornece a banca
privada, banca pública. Pero ¿cal será o problema da banca pública? Bien, e por lo tanto, na Galiza, xa que estamos metidos tamén en esta historia onde nos meteron PSOE e PP e o señor Núñez Feijóo en concreto, si se fai un banco e está controlado básicamente por capital público, por que non capital público galego? E nos estamos proponendo que mínimo 51%. Pero por que non? Bueno, e disminución do gasto, naturalmente, e hai outras vías diferentes a las que a eles nos ofrecen. Falamos de gasto militar. Claro, gasto militar, que tabú, é tabú. Xa sei que algún incluso me dirá aquelo de que senón eso tamén fastidia o tecido económico productivo. Pero se estamos falando de cálculos xornalísticos, polo tanto, tampouco creades que inventados. En débeda en armamento de 36.000 millóns de euros en este momento. 36.000 millóns de euros. Ou podemos falar de canto costa estar en Afganistán para total acabar saindo de aí, deixando un país peor que o que atoparon estando ali. E claro que se poden racionalizar as administracións. Supresión das diputacións. Pero tanta leria con este tema. Pero en Madrid hai diputación. E alguén bota de menos a tal diputación para resolver os problemas dos concellos madrileños. Supresión das diputacións, das delegacións dos goberno, pero a comunidade autónoma non é Estado. Dos ministerios con competencias transferidas. Dende logo podíamos falar de máis cousas nas que recortar, distintas as que nos propoñen. Pero, en definitiva, impulsar o gasto productivo para tirar da economía, manter o gasto social para manter dereitos irrenunciables. Porque habrá que decir que o dereito a sanidade pública de calidade é irrenunciable. Non é unha concesión graciosa. Conquistouse, por certo, ao longo dos tempos. En terceiro lugar, decía autogoberno real, capacidade de decisión frente a Bruselas e Madrid. É que sin autogoberno real Galiza non ten saída. Pero como é posible que nos poidamos aceptar decisións que nos levan a que se destruya todos os nosos sectores productivos básicos? E digo todos, se non queda un. Como se vai a xerar emprego sin ter dereito a contar cunha base económica? Dereito, por suposto, a ter un sistema financeiro ancorado na nosa economía. E traballo. Traballo digno e salarios dignos. Traballo como valor. Eu volvo a afirmar, é o traballo que xenera riqueza. Non a especulación financiera nin os financieros. É o traballo o que xera riqueza. E, en segundo lugar, traballo como necesidade. Necesidade para as persoas e tamén, xa que se quere falar en esos termos, para reactivar a economía. Sin traballo, sin traballo digno, non se reactivará. E estas son algunhas das propostas do Bloque Nacionalista Galego para sair deste pozo no que nos meteu a política da dereita. Por iso, e vou rematando, pedimos o voto para o Bloque Nacionalista Galego por dous motivos básicos. O primeiro, para que Galiza pese na política estatal, para forzar políticas xustas para Galiza, dende logo para facernos respetar. E, en segundo lugar, tamén para impedir que campe as súas anchas á dereita para forzar un cambio de rumbo desde posicións de esquerda, para exixir políticas para resolver os problemas da xente. Porque as políticas hai que facelas para resolver os problemas da xente e non os dos banqueiros. E na Galiza, o Bloque Nacionalista Galego é a alternativa, a única alternativa a estas políticas de dereita fracasada. A pregunta, amigas e amigos, que nos temos que facer, que temos que responder, non é se é doado ou non cambiar as cousas. Eu xa sei que non é doado cambiar as cousas. A pregunta que nos temos que responder é se é necesario cambiar realmente as cousas. E entón a resposta a esa pregunta é sí. E digo que vainos a vida neso. E vainos a vida a todos e todas. E cando digo todos e todas, sei o que estou dicindo. Bueno, este é o noso contrato, o noso compromiso inquebrantable
con Galiza. Dende logo, o país que amamos, o país no que queremos vivir e traballar, o país no que podemos vivir e traballar con políticas xustas. Nada máis, moitas gracias, bons días.